cousas poidan sair nese sentido. Vemos tamén ao Pontevedra, outro deses históricos que te dicías, Luis, que, bueno, está sétimo clasificado con 26 puntos agora mesmo a unha distanza de 7 dos postos da promoción de ascenso. Non está descartado ni moito menos, queda moito por diante, pero este partido ante o Betanzos sufriu moitísimo, acabou empatando, pero comezou perdendo por 2-0 con eses goles de Marcos e de Felipe, outro goleador que tamén pasan os anos e continúa outro clásico, marcando tantos, outro clásico. Pero claro, Pontevedra é un equipo que, lóxicamente, non se vai render e que conseguiu empatar o partido a 2 grazas aos tantos de Tubo e de Javi Pazos. Neste partido tamén se apreciou esa millora que está a levar o Betanzos nas últimas jornadas, saiu dos postos baixos da clasificación. Claro, aquí cada equipo loitando polos seus obxectivos, pero sempre con cousas interesantes desta terceira. Evidentemente, o Pontevedra que está chamado a moito máis e posiblemente cando teña unha xeira de bons resultados encadeados se vai instalar na zona alta. Mira a vaselina que fai aí Javi Otero, magnífico gol para o 3-2 a prol do Betanzos. Tanto que chegaba no minuto 61, pero só un despois... O control coa dereita e a vaselina coa esquerda. É fantástico tanto, pero só un minuto despois de penalti o Pontevedra lograba empate con ese lanzamento de Jacob.